Uma borrachada e outra. Poesía, ¿por qué? Poesía, ¿por qué? Poesía é porque a vida. Uns temos máis sorte que outros. Hai seres sensibles a vida, que teñen unha sensibilidade especial. Entón, son eso, nacen xa de por sí, pois con esa afición, esa vocación de, do gusto por esas líneas de conduta. Pode ser música e pode ser, como neste caso é a palabra, onde a fonética sempre conta, non? Máis que lendo, enganchaste no mundo poético escoitando. E despois, bueno, unha vez que estás aí e que tens as condicións, esa unha especial vocación, unha deriva cara ao sentimento máis profundo, pois admiras todo. Non teño a sorte de nacer así. Logo, despois de que tuve unha circunstancia de que fun medrando coa palabra. Digamos eso de un xeito moi, moi firme, medrando coa palabra de Galicia. Eso vai dizer que os únicos poetas do mundo sexamos galegos, non? Ao contrario, non? Pero temos unha lingua tan bonita, tan rica, que incluso vos nas aldeas, te imagínate que eu nací en Melide, criei-me na Golada, sendo neno, e agora vivo en Cangas. E tuve a sorte tamén, na miña vida, de aprender o galego en Melide, aprender o galego na Golada, e agora aprender o galego das rías da Beira-Mar. Entón hai un montón de palabras que non resiste para nada a academia, en resisten os lingüistas, pero que están no povo, están na xente. É unha riqueza extraordinaria. E logo, vou xa de antes, esa música especial, que pode ser de violinos, pode ser da banda de música de Silleda, pode ser da banda de música de Golada, pode ser dos vinteiros, pero esa música está na nosa lingua. Entón, eso axuda a que digas, no, eu quero ser poeta, por dicir algo, que é dificilísimo, casi ninguén o é, nin consigas metas, non? Pero estamos nese ascenso de facer poesía. E despois xa, porque suplente con as preguntas, despois xa se orienta ahora, que esa línea poética do verso, despois andando os anos, por exemplo, cando tiña 20 e pico anos, xa estaba metido na poesía, e bueno, pois vou probar coa narrativa. Pois dás igual a narrativa, pero teño dificultades que teñen os narradores que queren ser poetas. Que na narrativa, facemos narrativa, contamos unha novela, pero todo en clave poética. Entón, oh, que difícil en clave poética, claro, están as metáforas e sobre todo a lingua, que se dicía antes, pero eso, ¿no? De que en casos especiales, pois pues, é unha eiva tamén, ¿no? Escribe aí uns textos que non entendemos, claro. E iso que, bueno, máis ou menos contestei xa. Sí, contestaste. E con cantos anos escribiu a súa primeira poesía? Como, perdón? Con cantos anos se escribiu a súa primeira poesía? Ai, a primeira, nunca nos acordamos deso, si, eso é difícil. Mira, a primeira poesía que soñas, eso, primeiro que te dicía antes, escoítala, non? Porque miña nai, por exemplo, eu recordo o primeiro poema de Rosalía que escoitei na miña vida, tiña eu aí polos 6, 7 anos ou así, escoito miña nai recitaba sempre o dame un homiño, en que tamaño teño, un grado de millo. Eso que ela, Rosalía, escribira ese poema, que é un poema que parece extraño, unha muller que desexe, queira ter un home que sexa pequeniño, de niño, e tal, pero era claro, miña, non entendía a imaxe poética e a metáfora que queria asumir Rosalía da poesía popular. Entón eu cheguei a non entender eso, non? Quero dicir que foi o primeiro poema que miña nai, pois, despois veo a Negra Sombra, que tamén lo recitaba, foron as dúas claves poéticas que tive para escoitar poesía, entre en Rosalía. O que non lembro é cando foi o primeiro poema, porque non temos, ou sí, pero no meu caso non teña, nunca tive unha ousadía de escribir directamente poesía, un poema, sendo neno. Entonces non sei cando foi. O que sí é esa atmósfera. O que rodea o contexto poético, eso vivino con miña nai, con os tíos en Quián, sucesivamente, pois, nos contextos que depois fomos aprendendo, non? Porque da miña xeración non tiñamos opción a ser... Os institutos non existían, ou existían as cidades. Había un en Lugo, Coruña, Ourense, Pontevedra, un en cada sitio. Ademais era
los niños con los niños e las niñas con las niñas. Eu, cando fui un prostituto, tiña, escribíme se vena por libre, pero iba a unha academia a Melide. El prostituto estaba, o instituto masculino, na plaza de Pontevedra, non, perdón, o femenino, Pontevedra, porque ademais, iso sí, eran tan políticos daquel tempo, era tan escrito, non? E a maxia franquista distinguía a mulleres con mellores sitios, non? O instituto femenino, plaza de Pontevedra, o masculino, de atrás de Riazor, a Fixero, unha cousinha, Pontevedra e Roberto, eran distintos. Logo non tuvemos esa competencia, competencia non, afición, de decir, pois, as nenas saben máis que a nós, ou esa, non, eso que se daba na circunstancia de quen é máis poeta, se si sodes vos, se somos nós, non? Uh-huh. Bueno, perdí o fío do que me quería dizer, que, cal era a pregunta? Cando escribiu a súa primeira... Ah, eso, que non me lembro, por escrito non me lembro. Sei que os primeiros versos que coñecía miña vida, coñecía miña nai, eran os versos que salía a Negra Sombra, e sobre todo esa, esa cantiga que era popular, así, un xeito máis folclórico, que era o de Damon o Miño, que non salía. Que lle aporta a poesía que non fai a narrativa? Claro, é que son dúas cousas complementarias, pero son moi distintas. Mira, a poesía require unha sensibilidade especial, un don. O don de saber escoitala, sentila, vivila, porque hai que vivila. A narrativa é un oficio. Para ser un narrador, pois, bueno, pois mira, tanto pode ser narrador do profundo, en poético, como narrador de crónicas, como narrador de sucesos sucedidos, o que fan na prensa, e é unha diferencia grande. Non? Aunque sexas escritor, nos dous casos, escribas ben, ou mal ou regular, pois para a poesía que ter unhas condicións especiais, non? Eso de condensar un sentimento, a sensibilidade que vai do profundo, e condensarlo en 5, 6, 7 liñas, hai que escribe 100 versos. Sí. Non, pero eso non, pero esa condensación, non? Además, o deslumbramento, non? Que atopas un verso, e nese verso unha sola palabra que está encadrada nesa mensaxe xa te deslumbra, non? E iso, claro, é un don. Cales son os seus autores fetiches? Os autores que máis me gustan a mí. Si, os autores claves na súa poesía. Mira, non... Ahora, eso, aprendido xa sendo novo, non? E despois, como adulto, me ora xa xubilado, xa velliño, pois nunca me gustou facer distinción de, por exemplo, cales son, non? Podo xe dir Xeracios ou podo xe dar uns nomes de referencia como foi o xe dicir Rosalía antes, non? Por todo, Rosalía é indiscutible. Pero logo despois dicir, gústame A, B, C, D, excluir os demais, non teño, pero bueno, por exemplo, a nivel galego, non? A nivel galego, gústame eso, porque tipo Rosalía como, sobre todo ese de Vancilos, non? Porque Rosalía que Para saber dela, ademais do que de Follas Novas, de cantar en galego, de todos os versos, é a súa vida, non? É que a súa biografía xa te traslada a un mundo que ti imaginas, porque nunca será o real o que foi, será mellor ou peor, pero ese, nunca veremos nós. Pero a través da súa obra podemos ver ese sentido que ten de amargura, de desencanto, e sobre todo de autenticidade, non? Di as cousas, como o caso de ese poema que te comentaba, non se cohibe de dicir esto é así, A, B, C, non. Ela ofrécese e di todo así de conxunto. En esa liña, tamén no ámbito social, pois está Curros Enrique, Zeta Condal, son os tres clásicos que todos sabemos. Sí. Non é por casualidade, non, é porque cada un na súa liña poética e tamén vitalista, porque todos gostaban de vivir, non eran, non podemos ver en Rosalía un pranto a chorona, como dicía, non, eso é un aldraxe que ven de fora, non, de dicir que Rosalía choraba sempre, non, a Negra Sombra, tal, pero os que non saben interpretar sí, os seus poemas, claro, escribe. O que ese sentimento é sobre todo vivo, porque ela non o imagina, ela viviu no totalmente a súa vida, non foi excesivamente feliz, entón, pois, ese traslado a poesía, pois, fai que
que sexa esa saudade de profundo, único. E o que ocurro será o contrario. Non? Sí, curros podes dicir que foi o máis... non sei, o que máis... O máis cabreado. Sí, o máis cabreado. Da poesía da vida. Sí, o máis cabreado. Iba as cousas de frente, non? E porque estaba cabreado? Bueno, porque Rosalía tamén, como sabedes, na súa infancia, tuvo unha infancia infeliz, enterouse despois moi tarde, eso, sabedes que o seu pai era un estudiante de crego, e todo sí. Eso. Imagínate eso no 19. Imagínate hoxe en día. Por eso. Entonces ese sentimiento de sufrir para ella, que sobre todo la condición de ser mujer, porque ustedes inda hoxe estades infravaloradas con respecto a nós, o home sempre o macho, ¿no? Parece, sí. Sí. Entón ese machismo no 19, en os séculos anteriores, ao largo do 20 e o 21 que sigue existindo, ¿no? Y ela pues ten esa decisión de ir cara dentro e cara fora, pero sobre todo desde dentro, decir o que é o seu sentimento, sí. Estar sumamente comprometida coa súa sociedade, non? E agora, se me comentara, era o de Curros. E ao revés, o Curros é a extroversión, o cabreo, vendo unha infancia tamén infeliz, polo que contan os biógrafos. Eu non falei con él, ni me deixou escrito, pero supón, e logo, a resposta. Aparentemente con violencia literaria contra todo, non? Frontalmente, pois, sacude lavazadas, non? Sí. Polo mundo, no sentido poético. E logo despois está o outro caso, o de Pondal, que xa é, bueno. E aí descubrimos, vos a mellor ainda non chegastes a descubrilo, porque ou en non tuveste ocasión, ou non polo dixeron, ou xa polo dirán, xa o saberedes. O de Pondal é unha biografía heroica tamén coa lingua, extraordinaria, pero ser fillo único dunha familia, creo que eran 9 ou 10, e todos eran mulleres, entonces un indiano que era o pai, que veu de emigración, fixose rico, que foi en Ponteceso, montou un pazo, e quería, seguramente, aí nese contexto, quería ter un neno, quería ter un home, apareceu o home, e xa ese pai soñado, ensañando seu fillo, pois decidiu que fora ese fillo para Santiago. Xa o mandou rapidamente para ser médico a forza. E el, sí, pero... ninguén a forza, se esa forza non é cando non é. Exacto. E logo viviu na Coruña moito tempo e bueno, foi era o fillo do final, non? Ese sentido de ser médico e por unha pulsión do seu pai. E despois a mesma tía da Coruña, que él admiraría seguramente, pero é unha actitud así como distante. Como yo non era distante, pero a circunstancia que viviu foi así. E pois era moi mociño, elegante, te imagínate, fillo da casa de non sei que, de Ponteceso, elegante, médico, tiña así de ligues. Entón despois chegou a aborrecer. Entón, aí touxe de tal maneira, fixose así, eso, un pouco, non lle agradaba o mundo femenino, ese distanciamento, aillamento, pois, nos seus tempos, privaría seguramente esa dignidade de ser poeta, sobre todo ese agradecemento que lle debió ao da Coruña. Pero, cando morres, se van desaparecendo, é cando te botas con telou, se deixas na obra, todo eso. Por lo tanto, son atrepias, que decimos nos aquí nas aldeas do interior, son unha triloxía dos meus, onde bebín as súas vidas e sobre todo a súa obra. E hoxe admiros, pues, si na xuventude, na adultez e agora na vellice, pois sigo sendo, somos tres referentes que teño. Bueno, todo o mundo, pero... Creo que todo o mundo... Porque son complementarios. Unha ben danada, circunstancia de nacemento daquela maneira, Rosalía, Virginia, seguindo a Murguía, e despois tamén seguramente un matrimonio que non cadraba moito do que ela quería, despois ben Curros, o cabreado, en fin, despois ben Pondal, a elegancia, pero os tres complementan esa miña vocación pola súa.
cales son os temas máis importantes que trataría vostede nun, ou que se deben tratar nun libro ou nun poema? Todos. Mira, o mundo poético, vexo que ires máis polo mundo da poesía. Pero a narrativa tamén é poesía. Eu, por exemplo, escucho contar antes, escribo na narrativa, pero vai en clave poética todo. Vendo nada ou casi nada, que o Talla Xerais e outros así, pero atopo no gusto, non? Entón, é como que encín... E que temas cree que son importantes, algo que se deben tratar? Sí. Mira, vivimos nun mundo, eu podo inventarme paraísos, podo viaxar a moitos sitios, non? Pero no mundo que vimos é o mundo que nos corresponde. E se nos corresponde, temos que, de unha maneira, pois o que facían os tres, que acabamos de dicir os tres nosos clásicos na poética, temos que facer denuncia, facer solidaridade, facer compromiso ou facer crónica. Pero a crónica xa vai implícita no compromiso. Cando Rosalía denuncia en castellano de Castillas e todo eso, xa fai poética, compromiso, denuncia, fai todo, entendes? Entón, pois, os temas eran eso, non? O que me preguntabas. Pois os temas son múltiples e variados. E hoxendía, trasladando a miña xeración e a vosa, que estamos aquí, bueno, pois, hai todas as claves. Desde o amor que é eterno, non? En todas as épocas, todos os tempos, as circunstancias de progreso e as circunstancias de desencanto. Eso estamos vivindo agora mesmo nestes días, non? Por lo tanto, se tuverades hoxe que escribir un libro que seguramente, pois, tede ese sentimento, pois seguramente que en vez de facer un libro de amor, faríades un libro de amor no sentido metafórico, non? Pero teñades que describir o vosso sentir por unha sociedade como está hoxe, non? En decadencia de valores, en decadencia económica, sobre todo manipulada por xentes que non teñen compromiso coa de súa dignidade, por menos que a los outros, non? O sea que hoxe sería, hoxe en día, que día hoxe día? Hoxe é o 31. O 31 de maio, remato o mes, pois hoxe un día de compromiso e sobre todo de reflexión por este mundo. Flores no campo, como o campo nunca nos esquece, sempre está aí. As atmosferas chove hoxe, mañá fai sol, sempre están aí. Pero a xente de hoxe en día que nos rodea o mundo, nós todos en xeral, pois estamos baixando posiblemente cara a un abismo que mañá nunca alcancemos. O sea que había que facer unha denuncia particular, clara, contigo mismo. Incluso como terapia, cando estás cabreado, falo saber a quen te mira. Por nós tamén, cando estamos cabreados, te escribes, o dibuxas. Pásalle ese cabreo. Claro, que? E ao escribir ese poema, pásalle ese cabreo. Claro, iso é unha terapia. Iso te vira, non sei que se falei antes deso. É que a escrita, a pintura, a música, a creación en sí, é unha terapia. Xa conto, pois, se vos preguntaba despois, xa se vou dicir agora. Levo como 10 anos unha enfermedade crónica en riba do lombo que me deu estando de profesor en Pontevedra, no instituto. E xa adiantei o proceso de xubilación. Pois esa enfermedade trouxo outra. Estou encadeado en tres sitios, non? E agora o último que teño, que me apareceu o día 1 de decembro, un herpes zóster, que é un virus que dura che xos coutas rapidamente, e se non o coutas, como é o meu caso, que teño infartos en riba, entonces dura 3 meses e logo despois pode durar anos. Estas chamase neuropatías. Pois o que che vou dicir era isto, de que se estamos nun proceso de angustia e agora de reflexión de cabreo, a terapia está en esquecer todo isto. Desconecta. E sabes que a desconexión máis perfecta para todos os positivos que chamo eu. Xa se digo, pintura, música, poesía, o que sea, cine, que metese no seu chafariz, na súa mexiña, escribir e aí salgo un pouco. Que se acabas así, que está liberado. Por lo menos por unhas horas. Por unhas horas, sí, que se vea. E se é coherente con o que cites, con esa dor non física, porque
máis que a física, a mí máis co herpes, doime todo isto que estou lendo e vendo sabendo que me dice. Entón, vacíaste neso, e daí posiblemente saia máis auténtica a obra literaria que ti escribas. É auténtica, porque a vives, ese sentimento, as palabras son son para as pelas. Exacto. Bueno, pues ahora Lucía vai facer as outras preguntas. Muy ben.